As redes sociais fixéronse eco nestes días dunha convocatoria para o apagamento das luces dos establecementos da Rúa Progreso de Sanxenxo. Segundo ese comunicado, de orixe descoñecido, os protestantes, ás 21 horas, manterían a oscuras os seus locais como queixa polo mal estado da renovada vía. Entre as críticas atopábase a falla de iluminación, a escaseza de aparcadoiros e o mal estado da estrada. Os comerciantes da zona aseguraron que descoñecen a orixe desta convocatoria. A pesar diso, algúns propietarios confirmaron que apoiarán a iniciativa porque non están contentos co resultado da reforma. Os que non a apoiarán xustificaban que non vían sentido a secundar unha convocatoria que non saben quen a orixinou. Estes comerciantes tamén consideraban absurdo facer un apagamento dos negocios a unha hora na que a maioría, xa de por sí, están pechados e apagados. O que si aseguraban moitos comerciantes é que a rúa aínda necesita melloras. Os propietarios queixábanse pola altura das beirarrúas e a falla de sinalización nas estradas. Tamén piden cambios na reordenación do tráfico para evitar o que consideran un caos circulatorio. Moitas destas queixas xa están sendo traballadas polo Concello.